Ola e benvidos a un novo vídeo na canle de YouTube de Antonio García Teijeiro. Comezamos así unha nova serie de vídeos na que, por partes, iremos falando das diversas facetas da bibliografía de Antonio, comezando hoxe cos libros de poesía que publicou nos anos 80 e 90, entre finais dos anos 80 e finais dos anos 90. Comezaremos falando destes libros e isto vai levarnos, sen dúbida, a moitos outros temas que teñen que ver coa literatura, coa poesía, coas publicacións, todo ese tipo de cousas. E ao outro lado da liña xa está en Vigo Antonio García Teijeiro. Antonio, que tal? Ola, Antón, pois aquí estamos con un tempo infernal de chuvia, de pouca luz, pero feliz de falar contigo sobre uns libros que para min foron fundamentais ou foron a base, digamos, do que é a miña obra posterior, creo que bastante sólida nese sentido. Unha obra que ten xa, unha bibliografía longa que se foi publicando e creando ao longo de máis de 3 décadas. Pero como comezaches ti, Antonio, a escribir? Cales son as túas ideas sobre como debe ser a poesía para nenos? E tamén, como comezaches a entrar no eido da publicación? Eu amei sempre, dende que coñecín e descubrín a poesía, decateime que aí había un tesouro moi importante que tiñamos que cultivar. Decateime tamén de que os rapaces e as rapazas estaban moi abertos a escoitar poesía, sempre cando houvese alguén que os motivase. Iso para min foi fundamental porque tantos anos dedicado á docencia comprendín que a partir dos libros de Manuel María e a partir dos libros de Rafael Alberti, de Federico García Lorca, etc., pois notei como que os nenos e as nenas disfrutaban moitísimo con iso, non? Había que poñerllela dunha maneira viva, dunha maneira colorista, dunha maneira que eles a sentisen como propia. Así fixen durante moitos anos, ata que un día pois se me ocorreu tamén pensar que eu tamén podía escribir. Empecé a escribir un poema no encerado, e ese poema converteuse co tempo no primeiro dos poemas que eu escribín nunca pensando nos nenos. Foi algo como máxico, algo que saiu, quizás porque estaba empurrando dende dentro, eu xa ben o notei, non? A partir de aí, pois, fun moi consciente do tema da poesía, fun moi consciente do que a poesía pode significar. Chego a dicir que mesmo é quen de cambiar comportamentos nos rapaces e nos adolescentes. Como ademais de moitos cursos e obradoiros, é un pouco perigoso, porque cando ti explicas algunhas cousas nuns cursos e despois cando ti fas a túa obra non se corresponde, parece que hai unha falta de autenticidade ou unha falta de consecuencia, non? Porque eu creo que a poesía, cando se dirixe aos nenos, ten que coidar moitísimo a linguaxe, é unha fonte moi importante de riqueza verbal. A poesía ten que ser suxestiva, sorprendente nun determinado momento para captar o interese dos rapaces. A poesía debe ser sensorial, con imaxes coidadas e fermosas, que sexa capaz de despertar os distintos sentidos que temos e facelos gozar. Debe procurar a beleza, non caer en sensiblerías, e si fomentar a sensibilidade do lector, ter ritmo e musicalidade. En as primeiras idades estou convencido que a rima é absolutamente necesaria. Ten que ter un espírito crítico tamén que os faga pensar, porque os nenos e as nenas están recibindo demasiadas mensaxes, ás veces contraditorias e outras veces banais. Non podemos facer persoas que non pensen. Creo moito no pensamento crítico e a poesía tamén é unha boa canle de conseguilo. Por suposto,
todo o que escribe literatura para os nenos ten que querer os nenos e respectalos por riba de todo. É moi importante, non vale calquera cousa cando se escribe para os nenos. Evidentemente, con iso conseguimos, ou hai que conseguir, pois que a palabra emocione, pero divirta. Sexan críticos, pero ao mesmo tempo se deixen levar pola musicalidade. E depois, pois mesmo os xogos de palabras e de distintos tipos de estrofas, pois tamén axudan a que se estabeleza un ambiente importante cun libro de poemas na man. Eu creo que por aí deben ir os tiros e que por aí, en xeral, se está sendo consciente de que é o camiño acertado. Toca agora viaxar ata 1988, cando ti publicas os teus primeiros libros de poesía para nenos, e antes de falar brevemente destes diversos libros que publicaches entre finais dos 80 e toda a década dos 90, gustaríame que lembrases un pouco eses primeiros intres nos que comezaches a escribir, pensando en publicar, como foron eses primeiros momentos nos que pois, entras no eido da publicación en Galicia. Xa o dixen moitas veces que para min a poesía significou un cambio absoluto da miña vida. E iso mesmo eu tamén o quería trasladar aos meus alumnos. Tantos anos de docencia levan a pensar que hai moitas canles importantes para achegarlles a eles eses estímulos necesarios para poder moverse no terreo das emocións e do pensamento. Eu empecei lendo moita literatura popular. A min a literatura popular captou moitísimo ou moi pronto a miña atención polo seu ritmo, polo seu humor, pola súa musicalidade, polo seu frescor, polo seu surrealismo. Gustoume moitísimo. E ao tempo que eu descubría a fondo esa literatura popular, empezaba a tomar contacto con poetas que un non pode nunca ou non debe nunca esquecer, porque son poetas que te chegan ao corazón, á alma das persoas. Persoas como Antonio Machado, Juan Ramón Jiménez, Gloria Fuertes, Rafael Alberti, Federico García Lorca, non sei se o dixen, Rosalía de Castro, Celso Emilio Ferreiro, Amado Carballo, Pimentel, Miguel Hernández, e tantos outros, nos que eu vin que había neles unha serie de elementos que me podían permitir empezar a crear eu o meu propio estilo literario. Bebín da poesía popular, bebín destes grandes autores, e pouco a pouco fun achegándome ao meu propio estilo, non? Abríronse camiños poéticos que percorrín deslumbrado moitas veces e descubrindo e redescubrindo sentimentos e sensibilidades varias, non? A partir de aí naceron os 3 primeiros libros de poesía, que son Coplas, Nenos e Aloumiños. Son 3 libros que saíron en 1988 prácticamente a vez. O primeiro de todos foi Coplas. Estes libros teñen para mí algo moi especial. Primeiro, foron publicados por Carlos Casares, un escritor ao que eu admiro moitísimo e con quen tiven moi bo trato, que me enriqueceu moitísimo. Iso xa é unha satisfacción e unha honra. Por outra banda, pois que naquela época non había coleccións prácticamente de poesía. E entón había esta colección que se chama Tartaruga, o que se chama Tartaruga, aínda existe con unha nova cara, pero que era como un pouco caixón de xastre. Non caixón de desastre, senón xastre. Porque aí había de todo. Pequenos contos, algo de teatro, poesía popular e poesía de autor. Entón, bueno, pois ese foi o momento no que eu me decatei da importancia de que houvese unha colección dedicada única e exclusivamente á literatura
e que, bueno, que dentro diso houvese poesía infantil. Ben, Tartaruga foi maravillosa. Coplas, que foi o meu primeiro libro, digamos que cumpre un pouco o que dicía ao principio. Eu estaba lendo moita poesía popular e ao mesmo tempo empezaba a ver como dende as estruturas da poesía popular podíamos chegar a facer poesía de autor. Entón, o meu primeiro libro decidín tomar a forma de copla. E a partir de aí, crear unha poesía baseada na literatura popular, pero moi axeitada ao que eu quería dicir. Como exemplo, vou poñer este, que é un poema de crítica, é un libro sen idade, realmente. E con isto, alborece nesta fraga, alborece neste val, mas non alborece nunca para aquel que non ten pan. Bueno, pois isto é un exemplo de como un libro de literatura infantil e juvenil coa fórmula coplas, pois xa pode empezar a rascar un pouco por dentro ao lector ou á lectora. Nenos foi o segundo, saíron xuntos, coplas e nenos. Como o seu nome indica, os nenos son o centro deste libro, deste poemario. É un poemario de transición, digamos, entre coplas e alumiños. Un poema, por exemplo, deste poemario pode ser este: cando se oen as campás aló ben lonxe da terra, son os beixos dos rapaces os que agachan a miseria. É outra copla, pero non é un libro de coplas. Aí, evidentemente, sí está así, pero hai outras que non. E aquí está o primeiro poema que eu escribín para os nenos. Ese que foi como un milagre. Dicía Pimentel que a poesía é o gran milagre do mundo, pois eu digo que a poesía para min foi algo milagreiro, milagroso. Este foi o libro, o poema que eu empecé a escribir, que me foi saindo, que os meus alumnos de terceiro de primaria, donde eu tiña unha clase a semana nada máis, copiaron e asistiron ao que foi despois a miña carreira poética ou literaria en xeral. 3 pombas chegaron cansas, tristeiras, preto dun neno. O neno deulles un beixo, as pombas non se moveron. O neno con aloumiños deixounas case no ceo. O neno de brancas mans, as pombas non esqueceron. Bueno, estes son os 2 primeiros poemarios que eu te estaba comentando e que, bueno, están aí e que dos que me sinto moi orgulloso porque eran momentos nos que había que crear unha poesía que case non existía. Podemos escoitar aí a pegada da literatura popular, que tamén escoitaremos despois no teu primeiro libro en castelán de poesía para nenos, porque, claro, ti tes escrita a meirande parte da túa obra en galego, pero tamén tes algúns libros, bastantes libros en castelán moi interesantes, e supoño que este Versos de Agua é un libro importante para ti, e apareceu primeiro en castelán co título de Versos de Agua e despois unha traducción ao galego 2 anos despois, en 1991, Cacarabín, Cacarabón, 2 anos antes, en 1989, Versos de Agua. Que supuxo este libro neses primeiros momentos da túa carreira literaria? Pois mira, o que supuxo fundamentalmente foi que fose coñecido en España. Este é un libro, quizáis, é o libro de maior número de edicións que eu teño. É un libro que salientan estudosos, é un libro que forma parte de antoloxías, algúns dos seus poemas, e que, bueno, que tivo unha acollida verdadeiramente maravillosa, non? Pois sí, e ademais, pois eu tamén quixen plantearme o reto de escribir en castelán. É dicir, o castelán para mí foi a miña lingua nai. A miña lingua nai foi o castelán, e a miña lingua de cultura, a parte do castelán, foi o galego,
o que cheguei máis tarde polas circunstancias que xa dixen moitísimas veces. Entón, Versos de Agua, que no principio non querían publicar moitos os de Edelvives, e resulta que é un libro que aínda está no catálogo, que saiu no ano 89 e que segue a venderse malia o paso do tempo. Claro, este é un libro especial para min, non? Entón, se che parece, vou ler un poema que é o que utilizan fundamentalmente, que sae máis vezes, pero é que realmente é un poema, como dicía antes, con xogos de palabras, xogando coas palabras. La trompeta trompetea, el piano pianea, violines escondidos violinan, violinean. Y el oboe, oboea, pianea la trompeta, el piano violinea, los violines escondidos trompetean, oboean. Es la orquesta de mis sueños la que orquestea, la trompeta oboea, el piano trompetea, los violines pianean, el oboe violinea. ¡Oh, qué lío! Ya no entiendo esta orquesta que orquestea. O libro é realmente fermoso, refírome como libro, cunhas ilustracións maravillosas de o meu amigo e un gran mestre da ilustración Teo Puebla. E a traducción, que Carabín que Carabón, é unha autotraducción? Non. A mí non me gusta moito autotraducirme, ainda que ás veces o fago, a mirande parte das veces procuro non ser eu. Se podo evitalo, non ser eu, e logo, bueno, coa persoa que faga a traducción, pois, non sei, digamos que conducir algunhas cousas ou mellorar outras, ou dar o visto bo, ou dar ideas, non? Entón, efectivamente, aquí temos que Carabín que Carabón, que é, pois, a versión galega. Fixoa o que daquela dirixía a colección en galego, que era Xulio Covas Brenya. Fixo el a traducción e, evidentemente, pois aí quedou, e eu quedei moi satisfeito. Voltamos despois, no ano 1991, o mesmo no que saiu ca Carabín que Carabón, ao galego, cun libro que se titula As 4 estacións, publicado en Galaxia. Bueno, a natureza, Antonio, ten importancia sempre na túa poesía, non? Eu amo profundamente a natureza, quizáis porque son unha persoa de asfalto, eu amo profundamente a natureza e necesito dela. Necesito do mar, necesito do campo, necesito das flores, necesito das plantas. Por exemplo, arriba onde traballo neste momento, pois, teño plantas, gústame que estean aí. Bueno, sempre fui moi respetuoso, ademais, coa natureza, e doeme moitísimo que a machuquen como están facendo, ainda que pouco a pouco, creo, empeza a haber unha certa concienciación. E, efectivamente, este é un libro moi especial para min. Tamén segue vixente e aguantou, dende ese ano, 3 distintas fases de cambios da colección Árbore que eu cofundara precisamente con María Victoria Moreno e con David Otero. Quen non escribiu, que poeta non escribiu As 4 estacións? Eu creo que todos os poetas escribiron de alguna maneira As 4 estacións. Bueno, pois sí, e dentro dese amor que eu teño pola natureza, pois está o mar. O mar xa empezaba aquí a asomar, e vou vos ler este poema que a mí personalmente me gusta moito, que di así: mar de escuma, de prata, de bruma, mar teimudo, esperto, escuro, mar biqueiro, mar espello, mar luceiro, mar preguiceiro, mar pillabán, mar do verán. Este libro, ademais, contou coa música que lle puxeron en Ourense, pois un mestre do colexio Guilherme Brown, cantado máis por pais, nais e mestres dese colexio, e que que apareceu dentro dunha campaña de lectura do Concello de Ourense. O malo é que nunca acompañou ese libro, ese poema, con uns poemas maravillosos, perdón, cunha música maravillosa para cantar eses poemas nas aulas. Pero, bueno, ás veces é o que ten o mercado, que as editoriais ás veces non ven claras algunhas cousas e, como tal, hai que asumilo.
É que a túa poesía ten moita musicalidade, a música é tamén unha parte importante da túa poesía. Sí, iso está fora, o posto fora de toda dúbida, porque recordo Moraima que collía algún libro destes de coplas e facía e xa estaba cantando o poema. A Paco Ibáñez dixo o mesmo, especialistas tamén din o mesmo. Eu creo, Antón, e non sei se estou no certo, que ten moito que ver coa miña paixón pola música. Ademais que eu sou moi eclético, é dicir, gústame toda sorte de música que me diga, que me chegue dentro, non? Eu sou un melómano tremendo, sen música non podo pasar. Sempre dixe que sen música e sen literatura non podería pasar nunca. E posiblemente levo esa música moi dentro, que sen querer sempre tira aí, non? Creo que é unha dos meus rasgos principais, e sinceramente estou moi satisfeito de que sexa así, porque os rapaces gozan moito coa poesía que é musical e que os leva por camiños moi agradables para poder cantar tamén. E iso é importante, porque eu son dos que pensan que hai que cantar moito nas aulas, porque non se canta dabondo. No ano 1992 aparecen dous libros, un en galego e un en castelán. Imos comezar polo libro en galego publicado por Xerais nese ano de 1992, que tamén ten que ver de algún xeito coa natureza, e que é un libro que a min me gusta especialmente por diferentes razóns, non só porque eu apareza nun deses poemas, que se titula Ventos. Ventos foi finalista... Non foi finalista de nada. Ventos foi un libro que eu pensei cando decidín personificar elementos da natureza. E que elemento máis xogantín, máis argalleiro e máis rexoubeiro que os ventos. Os ventos que van para aquí, que van para lá, que van para arriba, que erguen bufandas, que levan sombreiros. Bueno, intentei, creo que o conseguín, porque é un libro que gusta moitísimo. Agora hai unha nova edición con poemas novos, que é Vento, Ventiño, Venteiro, que é este Ventos, pero corrixidos os poemas e con poemas novos, non? Entón, Ventos é un libro moi xoguetón, con poemas como este, por exemplo: Vento, ventiño, que ves do norte, sabes de todo, tes moita sorte. Vento, ventiño, que ves do norte, voas ben alto, voas ben lonxe. Vento, ventiño, que ves do norte, nesta terriña berran moi forte. Vento, ventiño, que ves do norte, durme comigo, fíxose noite. Vento, ventiño, que ves do norte, danos un beixo, cálido e doce. Fíxate que fago estruturas paralelísticas, que é xoguetón, pero ao mesmo tempo aí vai un pouco ese chisquiño de crítica, non? Vento, ventiño, que ves do norte, nesta terriña berran moi forte. É unha maneira de expresar pois a protesta, a necesidade de buscar un mundo mellor, non? Calquera tema pode utilizarse na literatura infantil ou pensas que hai temas que non se deben tratar? Eu penso que na literatura infantil, cando se tratan ben tratados, cando se fai literatura e non outra cousa, penso que todos os temas se poden tratar. Hai moitas maneiras de tratalos, e hai temas que son máis complicados e máis complexos que outros, pero é cuestión de darlles esa forma poética e literaria que todo poeta debe buscar cando fai poesía. Nese mesmo ano de 1992 voaba o vento e pode ser que ese vento levase polo aire algunhas palabras, porque o título do seguinte libro é Volando por las palabras, neste caso en castelán. E como saíra tamén estes versos de agua, pois entón
En Edelvives, na colección Ala Delta, apareceu este libro, Volando polas palabras, que é un libro, ademais, ilustrado por Arcadio Lobato, era non sei se agora parece que non se dedica moito, pero dos grandes ilustradores da época, non? O título realmente é unha metáfora porque eu vou polas palabras, como digo aquí, todos quisimos volar alguna vez, palomas, águilas, mariposas y hasta cometas pueden hacerlo, las palabras también. Por ello, un día me decidí a volar entre las palabras de estos versos. Y aquí tienes, por ejemplo, un poema que a mí personalmente me gusta muchísimo, ¿no? Mi árbol tenía sus ramas de oro. Un viento envidioso robó mi tesoro. Hoy no tiene ramas, hoy no tiene sueños. Mi árbol callado, mi árbol pequeño. Bueno, pues ahí está outra vez esa personificación, en este caso, dunha árbore que, por que non, tamén está convidado a soñar. Mencionaches, Antonio, a lo menos até o de agora, dous ilustradores importantes. Eu pregúntome se neses primeiros anos ti tiñas a posibilidade de escoller algúns dos ilustradores que traballaban contigo, cos que podías colaborar, ou se iso non era posible? Pois a verdade é que non. A verdade é que non. Nesta época os ilustradores viñanme dados. Pero, bueno, por exemplo, os versos de agua eu propuxen a Teo Puebla e aceptaron, non? Porque era amigo, realmente. Bueno, vale. Pero non, desta, pois, ata Lueiro de Papel eu creo que non puxen, eu estou mirando aquí, o ilustrador. Ben, digamos que tamén os de Coplas Nenos e Alumiños foron ilustrados por Manolo Janeiro, que era a persoa, ademais, que fixo a maquetación, o deseño da colección Tartaruga, foi maravilloso que fose así. Pero eu creo que ata Lueiro de Papel non sempre, bueno, pues é lógico, cando estás comezando non podes permitirte determinados luxos. Imos entón con Lueiro de Papel, porque entre 1992 e 1995, cando saiu Lueiro de Papel, pasaron 3 anos nos que non publicaches libros de poesía, porque tamén traballas noutros xéneros, como poden ser a narrativa ou a novela. Xa falaremos noutros vídeos dese aspecto da túa literatura. Pero chegados a 1995 aparece un libro no que ten moita importancia o tema e a figura da lúa, Lueiro de Papel. Sí, sí. Eu, como amante fervente de Lorca, a lúa para min é moi importante, non? Sempre foi moi importante. Eu sempre quedei abrallado do que a lúa reflectía cada noite, as súas distintas maneiras, etc. Este libro, Lueiro de Papel, que logo posteriormente foi reeditado con algúns poemas máis, como no título de A sombra do Lueiro de Papel, é un libro que foi finalista do Premio Merlín. Este foi finalista, chegou a final, pero non gañou. Recordo que gañara Marilar Alexandre daquela. E ten unha característica fundamental, porque fala da lúa. A lúa está presente en todo, pero ao mesmo tempo ten un elemento moi importante, que é a figura de Ramón Gómez de la Serna. Eu aproveitei que estaba lendo a Gómez de la Serna e as súas greguerías, parecenme poesía, parecenme metáforas, son metáforas, é realmente enxeñoso. E comecei a ver algunhas das súas greguerías e dixen, isto, como tiña moitas da lúa, dixen, isto é perfecto, porque entra dentro do meu proxecto como escritor. Por exemplo, eu vi unha que dicía, ¿de qué está lleno el tejado de la luna? De pelotas de los niños. Pareceume tan fermoso que escribín este poema.
No tellado da lúa hai pelotas, zapatos, hai risos e buratos. No tellado da lúa hai pingas, soños, flores, hai chifres e colores. No tellado da lúa hai gaiolas, veleiros, hai ríos e trouleiros. No tellado da lúa hai meigallos, xasmíns, hai merlos e pimpíns. No tellado da lúa hai muxicas, roseiras, hai grilos e fogueiras. Ben, pois, e mesmo estaba lendo daquela a un poeta bastante descoñecido hoxe en día, aínda estranxeiro, Wallace Stevens. El dicía en dous versos: cando o meu soño estaba preto da lúa, e todos tivemos os nosos soños moi pretos da lúa, non? Ben, pois tamén de aí saiu un poema. Esa é a interrelación entre o que lees e o que precisas contar.